O Concello de Ribeira e o Consello da Cultura Galega asinan un protocolo para colaborar. Con el buscase impulsar actividades culturais na localidade. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, e a presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, asinaron onte un protocolo de colaboración para promover a cultura de forma conxunta. Grazas a este acordo, o municipio poderá acoller actividades de primeiro nivel. En Ribeira temos moi claro que queremos potenciar a lingua galega, a cultura e tamén facilitar xornadas formativas para toda a poboación dirixidas a toda a poboación independentemente da súa idade ou da súa formación académica. E sabemos que da man dunha institución tan prestixiosa como é o Consello da Cultura Galega vamos a poder acoller moitas máis actividades que relancen esa cultura propia do noso país. Acabamos de asinar un protocolo que ven a reforzar toda a programación cultural e formativa que fai o Concello de Ribeira, pero tamén temos que facer alianzas que permitan sumar sinerxías positivas para que Ribeira poida despuntar tamén. Tendo como motor dese desenvolvemento a propia cultura, Pérez Barral destacou que a cultura é un factor de cohesión social e poñer en valor a nosa historia. E Ribeira ten un rico patrimonio industrial e cultural ligado sobre todo ao mundo do mar. E por iso, desde o Concello de Ribeira, agradecemos especialmente á presidenta do Consello da Cultura Galega a boa disposición de facer este tipo de protocolos que van permitir colaborar entre dúas institucións públicas e fomentar todo tipo de actividades dirixidas a públicos ben diferentes. É un primeiro paso de colaboración na que establecemos uns protocolos claros para unha serie de obxectivos que se desenvolverán de forma anual. A presidenta do Consello da Cultura Galega apuntou que a cultura é un dereito para todas as persoas e traballan para levala a todos os puntos da comunidade, e recordou que a cultura mariñeira é un dos patrimonios que máis en risco está. Onde está o patrimonio industrial construído por Galicia do século XVIII? Non? Onde están os carpinteiros da Ribeira e os seus obradoiros? Non? Onde está todo ese patrimonio construído por unha cultura ao longo de toda a costa que ou está en estado de abandono e ruína ou simplemente desapareceu? E con el, onde está o patrimonio inmaterial? Entón, hai algunhas, algo máis que algunhas iniciativas locais moi meritorias de pequenos centros de interpretación, de pequenos museos, de pequenas restauracións aquí a colá de algúns das construcións que había para a E lamenta que xa non se está en condicións de recuperalas. Afirmou que Ribeira é un sitio ideal para ser unha capital da recuperación da cultura marítima de todo o patrimonio material e inmaterial de Galicia. E de feito nós queremos comenzar esta colaboración cunha xornada de cultura marítima que tiñamos xa prevista para este ano, fose onde fose, pero claro, cando xurdiu a posibilidade deste convenio, nós fomos como aforando esa actividade para que pudese ser xa de maneira inmediata aquela coa que comecemos esta colaboración, que será, parece que é posible que sexa o día 3 de xullo, portanto dentro de nada, dedicado justamente aos oficios do mar, poñendo acento este ano sobre todo nos carpinteiros de Ribeira e nas redeiras. A colaboración terá unha programación conxunta de actividades culturais e realizaránse actividades de formación en múltiples áreas, como historia, lingua ou ciencias sociais, e tamén se impulsarán cursos, publicacións, conferencias ou concertos.